Isto non pinta ben, Elena. Nin sequera pescamos cando hai de sobra. Farían para os gastos, polo menos. Era che boa. Que non pescaran era o de menos. O peor é que perderon o aparello, Adrián. A cota pesqueira rematou con esta marea. E ainda por riba 2 millóns e pico de pesetas nun aparello novo. A ruína. Isto é a ruína. Soldos, créditos, gastos. E a gamansiña cero. Quero deixar a cooperativa. Non falarás en serio, non? Totalmente. Traio os estatutos para ver se me podes axudar ou... Xa os mirarei despois. Falaches con Elena? Non, eso é o que máis me preocupa. Ela sempre confiou moito en ti, non sabes? No fondo, é unha muller moi vulnerable. Que xa me podo esquecer da tua axuda, vaya. Ben, pois eu tiña pensado deixar a cooperativa, pero xa non. Sempre quixen ser patroa. Eu nacín en Portosás. Os meus avós tamén, Polo menos contas con Rosa. Aí sí que tes unha boa amiga, non sei, Fito? Home, é un pouco chorona, pero polo menos vai de legal, non? Mais legal imposible. Asesoramento legal incluído. Lástima que non te a cara. Ai, sí? Pois ela falou moi ben de ti, Queres vela? Tiña pensado deixar a cooperativa, pero xa non. Sempre quixen ser patroa. E aí botouse a chorar e Carlos abrazona para consolala. Home, ia facendo eu, Vladimir. Si, fixeras moi amigos, non? É que seguides en contacto. Máis que nada por saber que foi del, todo iso. O que pasa que tendo outras cousas tan cerca. Iso é o que digo eu. A ti esas cousas tamén se gustan. Home, tería que probalas, pero... penso que sí. Pois por min. Quero decir que hai que afacerse os novos sabores, non? Sí. Ves como é, Terco? Xa estás discutindo outra vez, Evaristo? Estás discutindo ti, María Jesús. Non me veñas con aqueles, Se non vas ti para a tua casa, eu vou para a miña casa e cada un que vai para a súa casa. É que se non sais coa túa, non quedes conforme. Pois mira, únicamente que botemos a sorte, Vale? Non fagas trampas, Ai. Que morrería, meu? Que dizer cando marcha un amigo? Que a vida é injusta? Pois claro que o é. Que non somos nada. Evidentemente non che somos nadiña. Só queda lembrar a súa figura, a dun home da vila, un home que se cadra puido chegar lonxe na súa profesión, pero que preferiu permanecer entre nós. O certo é que hoxe Portosás está en silencio. Que todas e todos estivemos despedindo a un amigo que morriu. Non sabemos moi ben como, pero si sabemos que dou os seus órganos a ciencia. Unha vez máis, a súa nobreza. Porque un amigo marchou e hai ocos no fondo do corazón que dificilmente poden encherse.
Descanse en paz o amigo. Descanse en paz o camarada. Descanse en paz Ladislao Couto. Ata sempre, amigo. Gracias, Sergio. Gracias. Veña, Pablín. Ramón. Ánimo. Gracias, Marco. Ande, Evaristiño. Veña, veña. Couto, sinto no acompañamento. Gracias. Ramón. Pito, sí. Sinto moito, Ramón. Gracias. Ramón, lo que faga falta, Yo sei, yo sei. Ramón, xa sabedes onde está. Cuídate. Fúisenos, Celia, fúisenos o rapaz. Resignación, amor, resignación. Ramón, sí. Ten paciencia. Reina, sí. Sinto, Ramón. Gracias, Anselmo, gracias. Señor Couto, acompáñanos sentimento. Ti debes ser a súa irmá Paula. Ladislao falou moito de ti. Eu son Viriato Mariño, abogado e compañeiro de promoción de Ladislao. Se necesitan calquera cousa ou que sexa, xa saben onde estou. Gracias por vires. Non falta onde. Gracias. Ánimo, Paulinho. Ánimo. Miña nena. Ai, que desgracia. Que vamos a facer? Sinto tervos que acompañar os sentimentos. Gracias, Teresino. Resignación. Fortaleza, Ramón. Intentarei, non? Cuida del, Paula. E que veña pola igrexa. Faralle ben. Toma, papi. Un pouco de Perceval. Por Ladislao. Veña, chico, que non te gustaría que estivéssemos así. Un pouquinho. Gracias. Non, a mí non me poñes. Aí terá sido. Olvida por hoxe que está feito por currás. Non é por eso, é que non quero beber, xa está. Que? Non me atopo ben. Morreremos todos e seguiremos sin saber de que está feito isto. É un misterio como outro calquera. Haiche moitos misterios en resolver. Non empeces outra vez, Carlos. Levades así 2 días. Xa non sei para que vin polo bar tomar nada. Pero, Anselmo, entende que queiramos saber. Non dicides nada, non sabemos nada, nin de como morreu, nin... Non podo, Belinda. E ti, Carlos, debería ser o primeiro en comprendelo da confidencialidade. Pero é que Anselmo... E máis ten agora. Se morriu dun cerebral, se morriu do corazón, morriu. E se Anselmo non pode dicir polo de agora, pois non poderá dicir, xa está. Que che debo, Belinda? Nada, Anselmo, nada. Perdoa. Vale, gracias. Anselmo, darásme ves que igual paso por ali. Cando queiras, Paco? Francisco. Francisco. Pois veña, ata logo. Agora meu. Papi. É que non sei que pasa, pero cando alguén morre, parece que queremos seguir falando de mortes. Perdoa. Perdoa a ti. Todo arriba. Veña. Ti es Helena, claro. Perdoe, pero non... Son César Outeiriño, moi amigo de Ramón Couto. E tamén de teu pai, que en paz descanse. Moito gusto. Non te lembras de min, verdade? Ti eres moi cativa. Meu pai foi quen colaborou co teu para montar o Varadoiro. Eu non quixen cambiar moitas cousas, a verdade. Ajustábame como estaba. Por outra banda,
Os cartos non sobran, así que... O que me gustaría é facerlle un lavado de cara. Eso sí, respetando certas cousas. As inscripcións das paredes, por exemplo. Non hai tales illas, Sinbad. Hai. Están as 7 illas Cotobillas Coma 7 laranxas. Cunqueiro. Como sabías? Porque eu estaba ali cando as escribiu na parede. Quen? Cunqueiro, quen ia ser? Cunqueiro estivo aquí? Sí, foi un domingo pola tarde. Veu con meu pai. E trouxeronme a min, que estaba a facer o bacharelato en Vigo. Ti portácheste fatal. Non o lembras? Estabas botando os dentes. Non paraches de chorar. Veña, non me tome o pelo. Tes un pelo precioso, Elena. Nunca cho tomaría. Teu pai estaría moi orgulloso de ti. Do que fixeches. Unha cooperativa, un barco de mulleres. Sabes unha cousa? Es igualiña ca el. Sempre consegue lo que te propós. Tes presa? Que te propós agora? Saber cousas de meu pai, que ti sabes. Apetece un paseo? Un paseo contigo sempre apetece. Bos días. Será porque o dixa vostede, É un dicir, home. Xa. Pois xa ves, aquí estamos bebendo por la de lado. Algúns máis que outros, polo que vexo. Oi, se o dis por Tarasido, é a primeira vez que non quere tomar nada. En serio? En serio? É que non me atopo ben. Pome un cafeíño, Belinda. Seguro que se aforcou e por iso non din nada. Ai, que carallo, Paco. Francisco, xa sei. E logo ti non o pensaches? Aforcarche a ti, máis dunha vez. E hoxe especialmente. Xa sei. É que non te atopas ben, non? Pois estate calado e descansa a cabeza. Fai favor, Que? Non te animas? Que baixa bebinda abondante no velorio. Ponmo dobre se faz o favor, Belinda. Ti que? Tampouco poderás dicirnos nada sobre a morte de Ladislao, claro. Home, Carlos, a ti que che parece? Que non? A autopsia entra dentro do segredo xudicial, así que... Autopsia? É o que hai que facer nestes casos. Como que neste caso é unha morte... Perdoade, pero prefiro non falar máis deste tema, Pois a mí non me parece tanta tolada recuperar o ril, Igual serve para outro. Non lle deas máis voltas ao do ril, Evaristo, que eso xa non ten remedio. Imagina, aquí o van comer no cementario vermes. Prefiro 1000 veces que tirado ao mar que como os peixes, Mira, vouche poñer antitetánica, porque estas feridas nunca se sabe. Ao mellor non son nada, pero ao mellor poden chegar a ser moi graves. E ti sempre andas coa raspeta aí medio enferruxada e quen sabe, así curámonos en saúde. Para min o tétanos non me entra, non é que estou aclado en salitre, non é... Deixa estar, home, xa está ben, veña. Non lle terás medo á agulla, non? A agulla? Unha tan delgadiña, ainda che vai partir aí, ten cuidado, No céu, estou no céu. Estaba mellor en Porto Sás, pero agora, xa postos a morrer, mellor no céu. Evaristo. Que me chama? Home, que a Gindiola tamén me coñecen aquí. Será San Pedro, Ese San Pedro, son eu, Ladislao. Ladislao? Ti tamén morrestes? Morremos dous, logo. Estás seguro? Home, segurísimo. Non, a mí pareceme que non estamos mortos. Ala, xa está. Podes baixar a manga. Anselmo, o meu ril é que? Evaristo, non volvas co do ril. O ril doáchelo. E doar quere dicir dar, regalar. E xa sabes aquelo de Santa Rita, Para eu doello a un amigo, Non aos vermes do cementario, estamos? Anselmo, veño polo... A ti que faz aquí? A ti que che importa? Cortache las veas. Que va? Un home como Deus manda non anda cortando as veas por aí adiante, enfórcase. Pero ti que bicho che picoume?
Cajetas. Pois enfórcate ti. Cógale la corda no pantalón, échamelo ao pescozo. Que xa habías de ser de pequeno. A corda vou chamarrar no jañote. Veña. Claro, que... Vai te forcar nunha pereira. Que estás que vais buscando follón ti aquí? Evaristo. Pila de esterco. Toma. Anselmo, cuidado con ese que está a atar, Ala, veña, senta aí. A ver, ti que tes, Paco? Non me atopo nada ben. Sí, estes días andamos todos medio alterados desde que pasou o de Ladislao. Mira, Evaristo deixou aquí o tabaco e todo. Queres un? Non, gracias. Para min, o máis difícil destas cousas é volver ao día a día. O peor é para a familia, digo eu. Home, para Ladislao, que xa non está aquí. Muller, xa. Bos días, por dicir algo. Que Belinda. Sabes algo máis de como foi a morte de Ladislao? Non, de momento non. Tanto misterio, ponse un no peor. Aí che quedado o café. Ata logo a todos. Dixen algo mal. Malo, inoportuno, se cadra. Mira, eu levo toda a mañán igual, metendo a pata ata aquí. Pero é que non é normal tanto segredo. Non, o que ti o que tes co conto da morte de Ladislao é unha obsesión. É unha obsesión e has de acabar nun especialista, filliña. Papi, non é obsesión, é preocupación. Mira, como está Carmiña? Non cambies de tema, lindiña. Ti estás obsesionada e non hai outra. Está obsesionada ou non está? Estará, eu que sei. Pois eu non estou de acordo. Nin eu. Ademais, agora sabemos que houbo autopsia. Autopsia? Pero non dicían que os da ambulancia aquela eran os de doación de órganos. En que estamos? Non ten que ver unha cousa ca outra, Celia. Pero non oíste desa suíza, logo. A autopsia ten que habelo porque nestes casos ten que habelo. Que queres dicir nestes casos? En casos como este, Petróleo. Pois a mí pareceme todo moi raro. Que queredes que vos diga? Por unhas ou por outras non sabemos como morriu. Tomaría unhas pastillas. Ala. Ladislao non era quen de aforcarse, nin de cortar as veas como fixo Currás. Que Currás que fixo? Veño da Anselmo e ali estaba vendado polo pulso. Dixíame que non, pero sóprame neste ollo que me entrou unha area. Un home non corta as veas, non. Un home afórcase, como é debido. Se estiveches bebendo, non sei, Paco. Francisco, e precisamente hoxe non, que non me atopo ben. Non, hoxe dalle por levar a contrario, non é? Alucina cando non bebe. Eu ben sei o que dixo, Sabes de carallo. Pois eu non entendo nada. Nin eu. Estamos todos afectados polo de Ladislao. Non é eso, é que todo tan así... Como morreu o rapaz, a ver? Deixa estar, Celia, deixa estar, ó. E así foi como morriu o meu fillo. Comprendo que non queiran facelo público. El é o que non quere facelo público. Pero vai a xeito de guardar un segredo. Contaslle o primeiro que aparece pola porta. Ti cala, Paula. Perdoen, non é nada contra vostede. Só que... Comprendo. Eu non quixera inmiscuirme en asuntos de familia, e menos nun momento tan delicado como este, pero... Paula, non crees que é mellor que teu pai loite en vez de se afundir? Era un rapaz tan seu. Pero era un couto. Unhas veces máis que outras, a verdade. Eu penso que debíades chegar a un acordo. De acordo nada. Preito. A bonda xa de parvadas. Veña, rapaz, vamos para casa. Sí, vamos. A onde vas, animal? Tes o meu abogado. Ai, sí. Papá, non podo ir. É unha cuestión de dignidade profesional, entende? Ti tamén, fillo. Posten contra miña. Non. É que neste momento son o representante legal de Evaristo. Vale, pois queda con el. Vou vos a fundir os dous. Papá. Ai, sí. Ai, escouto. Vas quedar sin un peso. Vas pagar unha indemnización que voulle poñer calefacción ao jaliñeiro. ¡Ja! Cala a boca xa. A que? Ti é máis a túa teima dos Couto. Pois vostede dirá, don Ramón. A demanda judicial non só é posible, senón dolorosamente necesaria, diría eu. Por suposto, sobra dicir que todo sería elevado coa máxima discreción. Eu o que quero é afundir eses cabróns. Os culpables da morte do meu fillo. Necesitaría algúns papéis, pero será mellor que volva en outro momento. Non, estes son todos os papéis de Ladislao. Eu volvo enseguida, vou acompañar a meu pai. Vaya vostede mirando. Ánimo, don Ramón. Garántolle que eses canallas terán o seu merecido.
Ricardo. Viriato. En portugués, sí, ben canto antes. Teño un asunto que promete. O do parvo ese que era compañeiro meu. Sí, o da necrolóxica. Ai, pero o pai está vivo e ten cartos. É unha demanda que presentar de inmediato. De acordo. Que hai? Veño facer unha reclamación para recuperar o meu ril polo legal. Porque non me gusta nada que o coman os vermes. O que? Que dis? O que oístes? Ou teño que dicir polo aquel do Sé José? Ah? Ese é o do xordo, Evaristo. Dígallo vostede, Pitusa, ou dígollo eu. Mellor vostede, señoría, que eu con este home xa non sei que hai de facer. Anta noite non decía o mesmo, eh? Anta noite estábamos velando a Ladislau, que en paz descanse. Sería antonte. A recuperación do ril é completamente imposible, home. Bos días. Bos Veño días. presentar unha denuncia. Pois veo a vos sitio. Eu son a xuíza, Sabela Muiños. Viriato Mariño, abogado. Encantada. Sería posible... Pase, que vou falar coa secretaria. Pitusa, en canto poida, veña, que a vou necesitar. Moi ben. Xa falaremos ti e máis eu. Os mortos hai que os deixar tranquilos, Evaristo. A Pilusa, tranquilo, morreme. Eu non sei, pero polo que lle puxen a orella ali no xulgado. Dicía o picapreitos ese, o estirado, que dis que deixaron feito un Cristo, eh? E que agina, que cando atopou o seu irmán ali, dis que daba pena velo. Claro. Aseñáronse con el. E non falaron dunhas caixas que lle mandaron, porque díxome Lourdes a de Correos, non sabes que lle Sí, levou o martes á casa, que viñan de Hong Kong ou de por alá. Non, de Hong Kong non, eu non. Que claro, Ladislao, Hong Kong, é que poste a pensar, eu que sei, tal como era, de Cafre, pois, escribiu e topou cos da mafia dos Yakuza e... Ato aí. De Hong Kong non, pero dos chapuzas sí que falaron, eh? Non eran chapuza ou chapuzi ou por aí xa, que falaba moito deles, eh? Veño, non vos lancedes. Ladislao, en paz descanse, tiña habilidade para meterse en problemas, pero aí a pensar en mafias japonesas, home. A verán xaponesa de Hong Kong de onde? A ver, non sei. Ai, que máis terá? Ai, ten, non é o mesmo, Non é por volo discutir, pero a mí faloume Paula mes pasado de que o pai casi o bota fora da casa por unhas chamadas que tiña na factura do teléfono que prefixo de Hong Kong ou de por aí, sería. Ai, en que enredos andaría metido este home? Eu queríalle moi ben, pero... Se home a Cajala non tiña rival, eh? Non o. Sabedes que? Diversifiquei os meus horizontes empresariais. Cheira chemusca. E agora son representante artístico. E a quen va a representar? Non, non conto ninguén, pero o Consello vai ser o meu primeiro cliente. Mima, que perijo. Non me digas que te vas a encargarte de organizar o Consello. Pois sí, non falei con Celia, pero está todo pensado, Paulina. Xa sei por que cheira. O que lle bota fume a chimenea deste home. Cuidado. Celebranse que atrevida é. Celia saberá apreciar o manager que levo dentro. E conseguir un grupo para esa actuación, xa veréis. Un momentiño. Tranquila, finucha. Teño que vos dicir unha cousa importante. Chegou o momento que todas estabades esperando. Chegou o momento de vos dicir que os Leather Boys non poden vir. Non poden vir de momento. Está ben. Eu intentei no, Celia, pero...
Vedesme amarelo, vos? Eu hoxe vexo todo amarelo. Pois Anselmo di que estou amarelo. Se ainda polo menos fixese como algún que sei eu, que cortou as veas. Pero un home como ten que ser, afórcase. É certo que fixeches iso. Pero que fixen o quê? Pero ti faz caso calquera. Amarelo, que ti que estás amarelo de qué? Chino? Co que dis? Veña, ensina esa man. Que man? Esa, que ten esa. a man? Esa dai. Esa non A ver, sabe. saca a ti ou sacamos a nós. Un e dúas. Oye, que ten a man? A ver, que lle vedes a man lá? Que? Que che pasou aí? Aquel leime abrindo unha lata de sardiñas, sabe? O que pasa é que non es quen de te aforcar. E que pasa se nos calmamos todos un pouquiño, Sí, iso digo eu. Se non habemos de parecer unha secta de suicidas en masa. Veña, unha ronda de tilas, invita a casa. Eu marcho. Vou facer algo que teño que facer, que a ti non che importa. Estamos, Paco. De momento non teño intención ninguna de deixar este barrio. Veses hasta penso nas máis frías xaponesas e nas bruxas. É moito máis bonita a tardiña. Pois a min gusta máis. Pero é que hai un momento, sabes, entre o losco e o fosco que a beleza é tan forte que... Que barbadas, dijo, se ti coñeces isto moito mellor que a mí. Mellor que a ti, seguro que non. Elena, sabes unha cousa? Que? Envéxote. Agora o parvo este. Non, falo en serio. Vives nun lugar precioso. Es unha muller nova, libre, moi fermosa. Tes un varadoiro en marcha, a vida por diante. Creo que metín a zoca, non? Non te preocupes. É pola morte do fillo de Couto, non? Sí, e non. Quero dicir que Ladislao era bo rapaz e todo eso, pero tamén hai outras cousas. Conta máis. Non che quero estragar a melodía. Non estragas nada. Se cadra un pouco o brillo dos teus ollos. Non te rías de min, debo estar horrible. Equivocaste de novo. Non me río de ti, estás preciosa. Ben, imos dentro e contasme eso que tanto che preocupa, César. Que? Nada, que dentro teño un coñá estupendo. Pitusa. Sí? Ai, por favor, que parvada. Entrou un lixo nun ollo e non son quen de quitalo. A ver se aquí a luz lle vexo algo. Ai. Que é? Sí, sí. Xa o vexo. Que é? Un lixiño, que ha de ser. Ai, sae? Sí. Ai, sí, sí. Ai, sí. Boas, señor Mariño. Boas. Tiña que falar con vostede. Pitusa, por favor, pódeme traer o expediente que está na mesa do meu despacho? Sí. Non podo abrir dilixencias. Polos indicios da autopsia non me dan pé a facelo, sinto. Ben, daquela como abogado da familia quixera solicitar unha nova autopsia. Moi Se me ben. vai preparando todo, xa virei en mellor momento. Sí, como non. Moitas gracias. As dúas. Ai, por favor, que situación. E a cara que puxo. Pois anda, que debín de poñer eu. Pior ainda. Ai, a que se lle conte. Que fago con? Eu que sei. Ela Ladislao, meu vello, como a quen di de corpo presente. Hola, Monchiño. Hola, Celia. Que, como vas? Ben, estaba mirando os números de teléfono que tiña Ladislao na axenda. Xa sabes como era. Que sei eu quen é toda esta xente. Paul A. Smithson. Pon algo de Hong Kong. Non sei, espera. No, deixa, miro eu. Ainda podo ler sen lentes, ves?
Paul A. Smithson, ufólogo. Ufólogo. O meu Ladislao e os ovnis. Que rapaz. Este é un pequeno paso para o home, pero un gran paso para Portosás. Aquí é. Aquí, humano de Portosás, cambio. Aquí, humano de Portosás, cambio. Ei. Aquí humano de Portosás armado, Teño un material perigoso radiactivo, así que teñámolo contacto, pero polas boas, en plan ben, Tranquilo, Ladislao, tranquilo, non queremos ningún problema, cambio... Sabedelo meu nome, entón? Junchuí, traemos amor e paz para Portosás. Junchuí. Marcianos hippies. Sodes humanoides ou sodes humanoides ou tedes forma de lura, cambio. Non entendo o que dicides, cambio. Son eu, Lura, que? Tírame unha foto para Celia, me ame. Pero ti que faz aquí? Nada. Xaponeses, nada. Americanos a moreas. Se andan os americanos polo medio, vaiche boa, vila boa. Que dis, Celia? Non, nada, non dixía nada. Que non a perdas, que é un recordo moi bonito do rapaz. E aquí metes pro que necesitas, Ramón. Dígocho de corazón. Xo sei, Celia. Xo sei. Ala, que se che fai tarde. Sí, teño moito que facer. Ata outro día. Os americanos, mírate. Que falarás ti? Co guapa que eras de moza. Sinto de verdade, señor Mariño. Viriato, chámame Viriato, por favor. Viriato? Que? Dando mal exemplo? Isto. Non, eu... A mí non me parece mal, Non, é dun percebeiro que se cortou cunha raspeta e... Anselmo, por favor, a mí non me tes que dar explicacións. Pero, se cambias de idea, aquí ten o meu teléfono. Nós non podemos devolverlle a vida a Ladislao, pero podemos impedir que un crime como este quede impune, non? Sinto, pero o que me pides de revisar a autopsia non é posible. Vives en tabaco. Estalo deixando, non me digas máis. Non, xa che dixen que eu nunca fumei. Comprendo. E ti tamén me entendes, non? Se cambias de idea, chama. Tranquilo, non yo penso dicir a ninguén. Doctor. Dache. Pois sí que empezamos ben. Pois así de ben é como están as cousas. Pois non te quero alarmar, Elena, pero cando un banco fala de embargo, fala en serio. Créeme, sei o que digo. Xa che dixen que non era boa compañía hoxe. E créeme que se pudese eliminar unha palabra do dicionario sería esa. Cal, compañía ou hoxe? Embargo. Embargo. Levo máis dun ano con esas 3 sílabas na cabeza. Durmo con elas. Un pouco que podo dormir, quero dicir. Un embargo non é a mellor compañía para dormir, desde logo. Veña. Alegra esa cara, queres? Quero ver un sorriso nela,
Eso está moito mellor. Elena, se mo permites, eu teño un pouco de experiencia nestas cousas e, en fin, as débedas pódense renegociar. Está mal que o diga, pero amigos na banca non me faltan e se ti quixeras, pois... En fin, pensa, o queres? E que queres que pense? Que os anxos existen? Que ás veces aparecen nas nosas vidas? Que ti és un deles? Mira, Anxo, por aquí teño... Elena, agarda. Non dixen que cho fose solucionar. Só dixen que vou intentar facelo, de acordo? Sí. Sí, no petróleo. Entras na vila, baixas todo, pasa a praza e xa estás. Sí, se non cheguei, espérame ali, que estou tomando un pouco aire. Non, tranquilo, non tardo. É un paseo para pensar. Pois non sei, podemos comentar outra vez o da autopsia. Ricardo, merda! Os mortos hai que deixalos en paz. Perdón, falaba comigo? Falaba só, como a vostede. Como a min? Non, eu falaba con isto. Léveme dai ese traste. Estes trastes son máis útiles do que parece. Serán, pero léveme dai. Viriato. Melgacho. Como o peixe. Como o pastor lusitano. É un prazer. Igualmente. E agora váyaseme afastando de aí que me está tornando oso. Ata logo. Mareas vivas de Portosas. Americanos, xaponeses, eu que sei. O caso é que estamos todos así, a ver as vidas. O caso sodes vós, Podedes falar baixinho 5 minutos. Está a criatura dormindo, xa. A lei do silencio, como na película. Eso, caladiños como no silencio dos cordeiros, estaba. Esa non é, home, que terá que ver o dos eses con... Que Carmiña está case dormida. Ui, de que falabades? Falaban de películas de medo, lagarto, Cala, cajetas. Mira que cortar las veas. Dale, Carmela, pero ti estás cheche con ese tema, De Marís. Que, petróleo, que? Mira, eu calo se quero, A mí non me dades medo ningún de vos. Os esquimós, Evariste. Os esquimós. Chapa, os esquimós nin mentalos, Pois a min dámeme deso dos xaponeses, que queredes que vos diga? Mira, eu se estivera en Santo Domingo, chamaba a Milene, que é unha amiga que é medium, e contactaba con Ladislao. E así saberíamos o que lle pasou, non? No cuartel fixéramos unha vez unha sesión de Ouija. E saí unos Satán. Seguro. Con todas as letras, unha detrás da outra. Mima. Marchamos correndo a dormir todos xuntos que non viamos o camiño. Xa está, pois así podemos facer nós tamén. Sí? Todos xuntos na cama de quen? Calame, quen falou de dormir xuntos? Falo da Ouija, home. Pero, Correor, ti que dis, home? Pero que a faja lindiña que ten algo de experiencia. Non tens unha amiga que fai tamén? Se queres, que eu tamén estou intrigado. Pois a mí unha vez Concha levoume a forza ao programa de Ana Quiro e hipnotizáronme e acabei escubitándolle a unha azafata. Claro, poñedes a tarasido de medium que ten que ser unha cousa xa paranormal, el. De medium? Logo non é miño que xoga de suplente. Parece de rapaz, cara, eu estou falando en serio, che. Pois, entón eu marcho que non quero repetir a experiencia da Mili. Pois é como non fun a mil e quedo. Non vai a ser que faga falta unha autoridade para falar con máis alá. A ver, a min estas cousas do máis alá dame moito respecto. Facémolo, pero con seriedade. Pois o que máis medo lle teño, a parte dos esquimós, claro, é os mortos. Os mortos? Pero non dixías que os mortos non lle había que ter medo? Os mortos non. Pero os mortos vivos, a Santa Compaña, sí, Santa Plácida bendita. Marcho, Cala, escoita. Non oes nada? Non, eu non. Pois eu sí, Evaristo. Que? Polo que máis queiras, mira ali. Home, falando de Roma, 4 mortos en procesión, non? E a Santa Está calado, jaliña. A Santa Compaña, sí, xo sei, que? Pero esta é a miña leira. Estas son as miñas peras. É máis de 4. Van ir Colombo quente, Cala, que ainda che vai levar canda ele. Non me van levar, non. Vou ir eu, un deles. Pero vou ir co croque. Non.
Vou, ti agarda aí, tranquilo, agarda aí. Ei, me cago en... A ver, poñemos a taza no centro. Espera que quede o joralo. Así. O que podíamos ser é poñer tamén música, un poquinho de así tibetana con unha corneta. Mango e seriedade, dixen seriedade, ok? Melindre, de paso tamén lle podemos preguntar os números da primitiva. Chapa, coña libreta e vai apuntando os números. E pomo a mí outra taza e apunta tamén. Eu é que non podo creer que ti esteas facendo o que estás ti facendo, o que tal estás facendo ti aquí hoxe. Que facemos agora? Agora, poñemos o dedo dereito na taza. Ai, Tarasido, así non se pode. O dedo, nada máis. Podo facer un bando estando a que nos diga algo? Ai, Celia, estamos o que estamos, ok? Vos estades vos que non sodes ben dados, vos sodes, estades. A ver, empecemos. Concentración cara ao centro. Pechade los ollos. Xo noto. Ai, o que notas é o meu dedo como estás tripando, solta, home. Eu noto algo, É o espírito. Aí o ven. Dille que se manifeste. Pero pacíficamente, Melindre, dillo ti. ¿Quién es? Espíritu. Si estás aquí, maniféstate. Me cagina. Chamáronme pola morte de Ladislao. Mira, Zeus a chavo, chao mollado. Que tal un paseo debaixo da chuvia, para variar? Unha idea estupenda. Os papéis mollados, o futuro da empresa enchoupado. Sí, pareceme un bo comenzo. Era unha broma, muller. Ven aquí. Sabes unha cousa? Foi unha tarde maravillosa. Señorita, Cabaleiro? sería moita honra para un humilde navieiro como a min que a vosa excelencia, a dona dos ollos máis fermosos desta vila, aceptase vir comigo unha fin de semana a Vigo. Non sei. Vou ter que consultar a miña senda. Sempre saídes así dos bares. Sabes unha cousa? Vouche ter que raptar desta vila de tolos. Ricardo. Viriato, por fin. Que tal? Fun ao bar, como me dixeches. E que? Que ti non estabas. Pero ali tiñan unha reunión de bruxería que non sei. De bruxería? De bruxería, sí. Invocaban espíritus ou non sei que. E había un que parecían transo. E había dous que empezaron a berrar. E o máis alto, cando pasou ao meu lado, parecía unha cabuxa. Ricardo, ti non seguirás tomando os antidepresivos, non? Que non, home, que non. É que cando marchou a luz, pensei que sería unha broma túa. Pero despois, eu non sei que me pasou pola cabeza. Unha trampa ou unha festa de aniversario. A ti pareceche normal. A verdade é que desde que cheguei aquí xa non sei o que é normal e o que non. Din que por esta zona están todos atolados. Polo vento, non sabes? Coñezo a teoría, sí. A verdade é que un pouco raro sí que son, sí. É que xa pasei o fecho. Veño. Sí, onde estades? Eu? No. Eu estaba aquí. Lindiña. Oi, me cago. Eu fun ver como estaba Carmiña. Ai, a miña Carmiña. Está ben, tranquilo. Evaristo. Evaristo, que? Ai, mira. Estás ben? Estou aquí. Xa podes sair. Ai, que estaba aquí debaixo collendo a taza. Caiu, non é? Claro. Pero está ben, Está non ben, rompiu ni está nada. ben. A ver, Curriolo e Vistalegre. Están fora. Vino sair como aquel. Ai. Pois tan fora, hai que ir a buscalos. A buscalos quen, Pero ti estás mal da cabeza.
Foron polo seu propio pé, xa son grandiños, ninguén lle mandou, ala eles, petróleo, deso nada. Ti, o que montaches ti é unha maldición e agora temos que estar xuntos. Non, ten razón, Currás. Eles son grandes xa e saben o que fan, nada deso. Eu vou a por eles. Non, papi, non. Teño que ir. Mira, ímos dormir, mañá será outro día, ok? Eu xa dixen que isto era serio. Evaristiño. Que, Sally, que? Ti, de paso que vas para a túa casa, pasas por diante da miña, non? Eu, por diante da túa? Sí. Era boa. Pes que vou pegar esa volta, ti. Belindiña, Belinda. Que? Se non vos importa, se tedes un cuarto baleiro... Claro, muller. Claro. Quedas? Belindriña, ela tamén se tuveras para min un... Chapa. Claro. Chapa, non, apunta a taza aí, vale? Apunta a taza, sí? Apunta. Vale. Estou ben, pas que teño a man mala, entón non podo abrir a porta, non é? Claro. Se non, xa me iba agora, pero casi que é mellor que... Que quedes. Que quede aquí. Claro. Vale. Tedes un cuarto libre tamén? Sí. Bueno, pois de balde, vale? Sí. Ou senón, a mí non me importa, quedo con Sally, Evaristo, con susto día chégame, home. Ei! Ti montaches unha maldición hoxe aquí, Como tardan, non? Ricardo, o perito é un home moi minucioso e quererá ter todos os datos antes de emitir un informe sobre a morte do teu irmán. Entendo. O que pasa é que é todo tan raro. As cousas legais son así. E me vas contar a min que levo toda a vida vivindo cun abogado. Ainda cun abogado un pouco especial. Tiñas que ver os problemas nos que se metía. Ide pasando, por favor, que... Ata a cosiña, que teño algo que vos contar. Sei quen roubou o porco e onde está agochado. En serio. Como sabedes, desde hai uns días viñemos asistindo a unha serie de acontecementos que... Vaya, que alporizaron un tanto a tranquila vida da nosa comunidade, non? Vimos como un vello costume pois derivaba nun enfrontamento entre veciños e veciñas e vimos como ese enfrontamento case desfai unha parella tan querida como Belinda e Petróleo, é certo. Vimos tamén como o noso respetado xuiz tentou tapar un pequeno erro humano. E vimos tamén como unha honorable funcionaria cejada, digamos, pola súa teimuda insistencia no cumprimento do seu deber, fixo que fixese xusto o que non quería facer, evitar que se cometese un delito. Claro que o fixo coa axuda inestimable da muller na que moitos e moitas de nós depositamos a nosa confianza política, a nosa alcaldesa, Celia Rey. Supoño que nas vindeiras eleccións cada quen decidirá se debe ou non castigar a Celia co seu voto. O que aínda non sei é como deben pagar as súas culpas por unha banda Ramón Couto, papá, e pola outra Evaristo Currás, meu amigo. Pero imagino que será co desprezo de todos aqueles e aquelas os que intentaron timar. Pero vaya, se alguén debe pagar hoxe, se alguén ten que piar hoxe as súas culpas, desde logo non ten que ser Evaristo, nin Paco, nin papá, nin Saldo medio dun raio dunha vez neno, nin Celia, nin Elena, nin Belinda. Se alguén ten que pagar hoxe polas súas culpas, amigos e amigas, ese é o noso venerado druida, Anselmo. El foi quen roubou o porco. É certo. E ademais, non o fixo el só, ten un cómplice. Un cómplice inesperado, digamos. A cara máis amable de Portosás. A muller que nunca rompiu un prato na súa vida. A compañeira do noso home en Bruxelas. A nosa funcionaria secreta da administración. Meu irmán era así. E meu pai así. Que noite se puxo. Este non estaba da nosa parte. El é só un técnico, un perito. Que pago eu. Pois non me quixo dicir nada. Preferín falar aquí, don Ramón, estando todos xuntos. Pois agora xa estamos todos xuntos. A ver, que temos? O aparello estaba perfecto.
Estaba perfecto. Ti cala, Paula. Como que perfecto? O problema que ocasionou a morte do seu fillo foi outro. Oístes que non vos pareza mal, pero... Case que fechamos o petróleo, que eu non teño corpo e levamos o lotazo de persoal no corpo tamén e veña. Eu non o catei, Levadesme media dúcia de ventaxa. No, xa me parecía moita abstinencia para ti ter sido. Eu con Concha cumpro como o primeiro, Pois malo sería que cumprises como o segundo. Veña, Tarsido, que nunca estás na casa, estás todo o día... Ei, que tal? Que tal? Oes, Petróleo, non terás un cuarto libre para esta noite, non? Non está teu... Non quer estar soiña, non? Non é para min, é para Viriato, noso abogado. Pois, é que non te... É que o teño completo, hoxe, mira ti, é que... Dalle o meu, Celso, que eu vou para casa, que non hai cama como a propia. Como está? Petróleo, dalle tamén o meu, Estou ben. E non marches, que teño que contarvos algo. Outro día, muller, non... Non, é que xa é por min, non aguanto tanto misterio, tanta historia. Ai, Loliña, menos mal que ainda estás aquí, muller. Que acabo de pasar pola farmacia e nada, xa estaba fechada. Por mí xa tería pechado. Veña, muller, a ver se tes algo que me axude a dormir valeriana ou calquera cousa. E logo ti tamén viches un fantasma. Loli, que non puida dormir non quere dicir que vira fantasmas, muller, Por que me dices eso? Xa andaba todo o mundo mal dos nervios. Dis que viron un fantasma no bar. Estanche tomando o pelo, muller. Eso, desde logo. Pero a min quen mo tomou foi Celia. Só ela se lle ocorre ter aberto o súper un día como este. Non me dijas que Celia non fechou para o enterro de Ladislao. Sí, para o enterro, sí. Pero despois houbo que abrir. Cando ven o mellor e chegan os fantasmas, xa ves, sempre me toca traballar. Non hai dereito. Veña, muller, se por eso xa somos dúas, que eu tampouco non vin fantasmas, Dama valeriana, anda. E logo ti non saberás como morriu Ladislao. E así que como topei. Qué mala sorte, Electrocutado no jacuzzi da casa. Jacuzzi, Evaristo, escoitaches jacuzzi. Petróleo, que me dices a min? Que sei, Pero queredes calar un momento. Eso, vos, deixa de falar as rapazas. A quen, A Paula é máis a outra rapaza. Quita a botella, Curriolo, quita a botella, Pero como fui, que non o entendo, nena. Eu tampouco entendo nada. Non sei por que tanto misterio. En fin, agora xa non hai casa, así que non hai nada que ocultar. Vos coñecíades ben a meu irmán. Pois ele estaba lendo mirando unhas revistas. Desas de fotografías que mandan de Hong Kong por correo. Desas que máis ten. Sí. Pois, non sei, debiuselle mollar unha ou algo, porque tiña o secador dentro. Quixo a secar e electrocutouse. Que aginame, home. Vos vedes que maneira de morrer tamén. Ele era así, Non perdiu o humor ata o final, o carallo.